obrigado a todos e a todas. Si é certo que unha hora é complicado, cando eu de casa entrei nun conflito comigo mesmo porque me cruzaba dous turnos de persoas, xente da miña xeración e un poquinho menos que van dando tumbos e que saían dun after hour que hai ao da miña casa, e sindicalistas da CGT que se ve que teñen un encontro en Coruña ou algo así e debían ir todos porque me encontrei como con 10 ou 15, vamos. Entón, bueno, que vos agradezo ou he de agradecer que nos juntemos a estas horas para discutir un pouco de política, non? Eu tamén vou intentar ser breve, sobre todo porque creo que un espacio como este, no que, bueno, máis ou menos, digamos que todos estamos inicialmente convencidos do primeiro, no? de que estamos movilizados e que é importante ir máis alá, pois seguro que o debate é moito máis rico, no? Bueno, o que sí, eu quero sinalar, eu non veño a falar por voz de ninguén, ni en representación de ninguén, eu veño a falar a título individual, non o digo como corrección, quero dizer, eu milito, participo de moitos espacios de movimentos sociais e moitos colectivos, pero, bueno, vou a falar simplemente das miñas intuicións, experiencias ou reflexións particulares. Ainda que é certo que, obviamente, todas estas reflexións non nacen na miña capacidade intelectual, sino que nacen das discusións cos compañeros e compañeras. E de aí é dende o posicionamento dende que eu vou falar. Un pouco como decían os zapatistas, porque me parece interesante resaltar ese tema, non creemos na xente que produce teoría sobre os movimentos, sino en quen produce análise e teoría desde e nos movimentos. Un pouco dende aí, dende pretendo falar. Fai un par de días me levantei cunha resaca importante, como terán dentro un ratiños que me crucei hoxe pola mañá, basicamente porque pasei a engrosar a lista do 50% da xente da miña idade que está no paro, o mércores pasei o paro, e me decidí a pasar unha noite un pouco tranquila, vale? Todo isto para dicir que pola mañá me levantei, o primeiro que fixe foi encender o ordenador, e mirei o Facebook. No Facebook atopei diferentes reflexións, pero unha dun compañeiro de Madrid que me pareceu singular, e, xa digo, referido á realidade española, pero dicía: el coordinador de Izquierda Unida defiende hoy en la prensa a Moral Santín. Moral Santín, que, para que non o saiba, é un membro de Izquierda Unida que está amplamente vinculado a dinámicas de corrupción urbanística en Madrid. Despois el sindicato de estudiantes le dice una tertuliana con toda razón que con 30 años está mayor para estudiar. UGT está hasta el cuello en el escándalo de los ERE en Andalucía. Y el exsecretario general de Comisiones Obreras vive hoy en una fundación de la patronal. Y remata y acaba diciendo: llevamos un mundo nuevo en nuestros corazones. Todo isto para decir que eu, a verdade, que no momento no que estamos, vivimos, fai 2 anos, vivimos un momento moi álxido de vaga de movilización, un momento de empoderamento, como dicía o compañeiro, pero creo que agora, máis que por dicilo en termos leninistas, máis que no que facer, creo que estamos máis ben cara a onde vamos, o que, a onde vou, a onde camiñar colectivamente. E nese sentido, creo que son máis dúbidas o que temos agora mesmo que certezas. En todo caso, eu digo en serio, me tranquiliza ver que hai xente que está pensando a organización como os compañeros de COAS. Eu veño dunha xeración política, estes días o falábamos, que nos construímos políticamente, sobre todo na autonomía dos movimentos sociais. É certo que había xente, ou que hai xente que sí que atravesou espacios máis orgánicos, pero a maior parte de nós nos construímos políticamente, ideolóxicamente, en espacios de autonomía, que, mal que ben, despois o podemos falar, de inicio tiñamos certo rechazo, certas diferencias coas organizacións, coas formas de organización clásicas da esquerda, partidos e a forma sindical, por diferentes cuestións. En todo caso, eu sí creo que isto tamén somos a xeración ou a sociedade que por primeira vez nos damos conta de que non vamos a vivir igual, non vamos a vivir mellor que os que viñan detrás de nós, e iso creo que nos fai facer unha parada de fonda e dicir, hai que tomar unha decisión sobre determinadas cuestións, entre outras, sobre a nosa forma de participar na política representativa, nos espacios de poder institucional. E a partir de aí é onde creo que a defensa do campo político propio, sexa o de cada quen o seu, non debe levar a que non sexamos capaces de impulsar espacios de confluencia e espacios políticos plurais de discusión. En todo caso, eu vou falar
tres partes así moi rápidas. Por unha parte, o que eu creo, algunhas notas sobre os movementos, outras notas sobre a forma partido, e despois unhas breves ideas sobre os espacios onde se entrecruzan a forma partido e a forma movimento social, ou como lle queramos chamar. Entón, inicialmente, o máis honesto me parece facer unha autocrítica clara sobre os movementos sociais. Moitas veces, e últimamente máis isto se ve moito, como, bueno, hai este espacio no que as esquerdas de partido ven como todo o que aparece nos movementos sociais parece interesante, hai que escoitalo, e hai como unha especie de vulgo por parte dos movementos sociais para propor o que sexa, todo está ben, non é así. Eu creo que hai que mirar moito nos movementos sociais autocríticamente, hai moitos elementos cos que hai que reflexionar profundamente, que van dende a falta de madurez, a falta de capacidade que temos nos movementos de mirar a medio prazo, no noso proxecto da senda política, a nosa incapacidade para a interlocución entendida tanto como crear momentos de discusión como o que está descriando vos agora mesmo, coas esquerdas representativas ou con espacios institucionais, como tamén de non lanzar líderes ou protagonismos, pero sí persoas que poden interlocutar en momentos determinados. Me parece que outro problema é o da intermitencia, funcionamos moitas veces en función de campañas, de intereses moi concretos, que vehiculizan, digamos, o interese, pero tamén é certo que nos levan a eso, a funcionar en picos. Ou despois, se supón que os momentos sociais son ese espacio de experimentación das novas formas de facer política, e é certo que calquera persoa que participe dos movimentos se dá conta perfectamente que personalismos, verticalismos e demás lóxicas ou tics do que son as formas de vella política tamén están insertas hoxe en día nos movimentos sociais. Entón, bueno, dito este inicio de autocrítica, nada, 4 notiñas sobre os movimentos sociais, que despois, se queredes, podemos debatir. O primeiro, que me parece importante, analizar unha cuestión. Creo que aquí todos nos acordamos do movimento de insumisión, do éxito do movimento de insumisión, e todos podemos pensar en cal pode ser tamén un movimento exitoso nos próximos meses, como podría ser o tema da PA, do desafiuzamento. Pode ser que, un movimento que será tal consenso social que finalmente o poder se vese obligado a desplazar un pouco os seus intereses e dar a demanda cidadana. Eu creo que unha cuestión primeira que hai que reflexionar nos movimentos é que se non temos perspectivas, digamos, políticas e ideolóxicas a medio prazo, cada vez que o poder despraza esa demanda e digamos que é capaz de asimilar as nosas demandas, nese momento se produce outra vez un baixón de movilización, e por eso dicía o movimento de insumisión foi un éxito, pero finalmente a día de hoxe no Estado español non hai un movimento militarista, e creo que temos que pensar tamén nesas claves cando funcionamos en clave de asenta. Despois, eu creo que calquera persoa que este vinculada á esquerda política debe de darse conta que non hai posibilidade de transformación política sin movimentos sociais radicalmente autónomos. E en dous sentidos, o digo. Por unha parte, creo que os movimentos sociais cidadáns, como le queramos chamar, amplios e plurais, son o único caldo de cultivo que poden xerar unha transformación na opinión pública realmente forte para que se dé un cambio de color político, pola vía electoral, refírome claramente. Pero, ademais, e isto máis ou menos temos pensado e aprendido, pero que non temos aprendido despois. Cando chegamos ás institucións, no noso país, mal que ben tamén tivemos a experiencia do bipartito, cando chegamos ás institucións non somos capaces de pensar que sigue sendo imprescindible ter movimentos sociais que, por unha parte, critiquen cando ti estás faltando ao que o teu compromiso político coa cidadanía, e por outra parte a crítica, e por outra parte somos únicos capaces de soster na cidadanía un tecido que faga que, se realmente hai un poder político que lanza políticas públicas transformadoras, eso poda levarse adiante, porque senón as políticas públicas van ir moito máis adiante do que podría ir a sociedade. Entón, nese sentido, creo que é básico fomentar e entender os movimentos sociais como algo fundamental, e ademais entenderlos fundamental como un corpo autónomo e crítico. Despois, hai outra parte dos movimentos que, digamos, que creo eu, que pensamos algunhas persoas ou que discutimos que deben de facer tamén os movimentos, alén de buscar esos espacios de confluencia e de discusión colectiva, hai que profundizar, como chaman, a autonomía ou o que for. O digo no sentido de a creación de
por poñer un palabra, de institucións do común e tal, de falan agora, non? Con que ou a que nos referimos con eso? Bueno, pois nos referimos a que é importantísimo, por exemplo, que existan e que se potencien os espacios autoseridos, os espacios onde a xente aprende a funcionar dunha forma horizontal, dunha forma tendencialmente horizontal ou máis participativa, onde se dan experiencias máis simples e máis sinceras de democracia directa, non? Por unha parte. Que falamos con institucións do común? Pois o vivimos co 15M, non? Pois ágoras, o sea, espacios de discusión colectiva non mediatizados, non? Por estruturas orgánicas, non? Espacios onde a xente se politiza, discute, aprende a discutir de igual a igual, non? E por outra parte, e isto me parece moi importante, cando falamos eso de institucións do común, non? Que non do público, sino do común, está a cuestión de crear espacios que sepan, que saiban, que sexan capaces de solventar as necesidades básicas de supervivencia dos de abaixo, vale? Dos e das de abaixo. Por que digo isto? E vou poñer uns exemplos que vos poden parecer peregrinos, pero a mí me parecen significativos. Podemos ver o que fixo Hamas, o que fai Hezbollah en Líbano, o que fan os vascos ou determinados movimentos en Italia. E, primeiro, é importante e fundamental que a xente de abaixo poda vivir, que a xente solventar as necesidades materiais, pero tamén o que comentaba Guillermo, se non creamos estruturas propias e autónomas para que a xente poda sobrevivir, pois, por exemplo, na miña xeración, eu teño, pois non sei, o que ti decías, un 50, 60, 70% de compañeros e compañeras que politizados e ideologizados deciden non, teñen que irse, vale? Teñen que irse. Agora me estou referindo máis a crear eses espacios de economía alternativa, economía social, etc. ¿no? Pero me refiro, é importantísimo que os movimentos sinteticen e fortalezcan estes espacios o marxe da política representativa e do público, vale? O marxe ou paralelamente. De que estou falando en todo isto? Bueno, pues estou falando eso, de espacios de confluencia, de experiencias de luta, de experiencias de conflicto, de alguna forma lo que se chama, pois eso, de crear contrapoder, ¿no? De crear contrapoder social, ¿no? Un contrapoder social que non ten que ser, que non é, digamos, en conflicto coas escalas representativas, pero que sí que fai que, si as cousas veñen mal dadas, ti manteñas o teu espacio de referencialidade, o teu espacio político, se non intacto, pois, por lo menos posible. Despois, vamos co tema dos partidos, a lanzar así 4 ou 5 ideas, a ver que vos parecen. Me volvo a referenciar, non vou dicir que plataforma, pero tamén en internet, non? E o digo máis en brincadeira que outra cousa. Outro día tamén, outro compañeiro, que está ademais inmerso nestas dinámicas de bisagra, que ben sabedes que son especialmente complicadas e moitas veces lacerantes para quen fai ese tipo de papéis, non? E dicía, un pouco desesperado, obviamente, dicía, falando das esquerdas a construir, hai que limpar a pociga, non? Xa sei que pode soar como moi forte, pero sí é certo que creo que hai que apartar para que, digamos, os espacios da política representativa podan ser creídos pola ciudadanía, podan ter legitimidade, hai que apartar, por lo menos dos órganos de decisión e dos espacios, digamos, de representación pública a xente, compañeros ou compañeras que participaron, pois, por diferentes cuestións de por lo menos, situacións cuestionables, vale? Podemos poñer mil exemplos, falamos de política urbanística e de concellos en Galiza, falamos de diferentes momentos nos que hai xente que, por lo menos, e non estou falando de sacarlos a praza pública e dicir, estos xa non son compañeiros, traicionaron a nosa idea, non é eso, pero sí é certo que, bueno, a rendición de contas é algo que ten que estar aí e tamén é certo que, bueno, que ten que haber un espacio para que a ciudadanía e os movimentos podan creer na credibilidade dos espacios da política representativa e, bueno, e hai elementos que teñen que asumir a súa parte de culpa, non me gusta que un concepto cristiano, pero a súa parte de responsabilidade, efectivamente. Despois, 5 cousiñas, eso, moi básicas, que, por unha parte, eu creo que as organizacións deben de reflexionar, debemos de reflexionar colectivamente en Serán, non? Sobre as novas formas de organización. Se viu coa resposta das forzas da esquerda e se viu coa resposta de parte dos movimentos sociais o 15M, vale? O sea, non soubemos comprender, fundamentalmente, eu creo que por disonancias coa cuestión nacional no noso país, pero moitas veces, pero eu digo que a autocrítica, os movimentos tampouco soubemos ser especialmente
comprender ben o que levaba a xente a mobilizarse, o que levaba unha cantidad de xente que nunca saíra á rúa a politizarse dunha forma superforte. O digo en primeira persoa porque me parece máis honesto, pero creo que as forzas políticas teñen que seguir reflexionando moito, e o vemos, non sei, hai miles de exemplos, que quizá temos dúas plataformas da sanidade, do ensino, etcétera, continúa, a paz, as manipulacións, bueno, por lo menos as vontades de orientar en determinados sentidos, por exemplo, temas preferentes, etcétera. Hai que comprender que as formas de organización son outras, neso seguro que nos pode falar moito Guillermo. A mí me gusta, hai unha máxima que ven do movimento telosista e que tamén ten que ver, dicían así, ademais, no movimento comunitario en Estados Unidos, que dicían non é unha cuestión de organizar, unha cuestión de facilitar a autoorganización, simplemente eso, é claro e simples, non é tanto a vontade de querer organizar a xente, senón é simplemente facilitar ferramentas, o que comenta Guillermo, nas que a xente autónomamente poda decidir como organizarse. Despois, pois, bueno, se dá, e ademais na esquerda do país, que está habendo moitos movimentos, e isto é moi interesante, insisto neso, creo que non só interesante, senón necesario, pero é certo que o afán de reproducción, de competición, que moitas veces será a lógica de competición que se dá entre as formas da esquerda representativa, moitas veces trasladan esas tensións aos movimentos, e creo que moitas veces presionan para buscar alineamientos partidarios, e creo que isto é algo erróneo, equivocado, e que nos leva a un caleixón sin saída a todos e a todas. Por outra parte, a cuestión da metonimia, deste rollo de, eu que son a voz das teorías sociais, que algo, insisto, todas estas cousas non as digo, non as entendades como un rollo de conflito exclusivamente contra os partidos, nos pasa moitas veces tamén a xente dos movimentos, pero ese rollo de quererse agregar a portavocía colectiva sobre unha loita concreta, e iso é algo que na esquerda representativa pasa moito. Eu creo que debería de asumirse honestamente que os movimentos teñen voz e que ademais deben de tela, e debe ser a súa voz particular. Despois, a cuestión da cooptación. Todo isto, vai todo unha detrás de outra, se poden entrecruzar, van entrelazadas, pero que hai que ter en conta que se siguen dando esas lógicas. Foi pouco, me deu por escribir un artigo, fundamentalmente porque vi un rapaz novo, válido, que ademais se criara nunha cultura política, xa vos digo, como moi autónoma, que non vou dicir en que forza, pero dunha forma a mí non me parece moi honesta, pois finalmente está militando agora mesmo nunha forza de partido. A mí isto me parece interesante, me parece moi ben, pero me parece en xeral ben que a xente milite e a xente dos momentos militen en estruturas partidarias, pero as formas, os procedementos, digamos, que os que non vos vou a desgranar porque é unha cuestión particular, pero que eu vivín, que fixeron con este rapaz, me fixo pensar que todo isto que fai é desinflar o tecido social, descabezar moitas veces, porque este rapaz é un rapaz con capacidade de agregación e tal, e finalmente o que fai moitas veces é descabezar as experiencias de movilización, e iso hai que ter en conta. E finalmente, falábamos antes da responsabilidade e dos procedimentos. Creo que para que as forzas da esquerda adquiran forza, legitimidade, adquiran tal, creo que teñen que activar todos esos mecanismos de control democrático que eu dende fora penso que non sei se están activados formalmente, pero que non funcionan engrasadamente. Falo eso, rendición de contas, resortes de revocación rápidos e claros, e de alguma forma que se entenda tamén isto importante, e creo que aí en todo isto se está avanzando, e fundamentalmente nesto que o mandato político ten que ser algo sempre efímero, e que a deliberación sobre as decisións ten que ser sempre colectiva. Temos que, digamos, dar un paso máis alá do partido de notables, que do século XIX e tal. Creo que temos que insistir, eu entendo que é complexo, que é complicado, que o ser humano é como é, que buscamos referencias, pero que hai que ter eso como un soniquete constante, o que creo que hai que amarrarse. E como espacio así en común, e xa remato, non sei como me quedan 5 minutinhos, pois nada, como espacio así en común, dese espacio onde se xuntan as políticas, as formas da esquerda de partido e da esquerda social. E, eu anotei aquí 4 cousiñas, que igual son un pouco recurrentes, pero eu creo eso, que hai que, tantos momentos como a esquerda partidaria, ten que fiar claramente as liñas de tensión da súa proposta política, da súa acción política, onde están as liñas de explotación. Moitas veces tendemos a buscar, e vou a
o último exemplo que poño, de verdade, é máis particular, pero é máis un pouco polémico, unha cuestión en Coruña, unha cidade, non vivimos en Lampedusa, hai o problema migratorio é un problema evidente, porque onde que sufre unha persoa é un problema, pero digamos que non é o problema político hexemónico. Durante moitos anos, nos nosos propios espacios tendíamos a, porque veíamos que en Málaga funcionaba, que en Varna funcionaba, a intentar construir política apolítica sobre ese elemento, non? Esa tendencia que temos a externalizar, non? A non construir política sobre o sufrimento propio, sino o sufrimento alleo, non? É unha forma de intentar exemplificar que creo que temos que ser honestos e buscar esas liñas de tensión que nos afectan a nós como particular e como sociedade, non? E facer política como momentos e como estruturas de partido aí, non? Non en cuestións accesorias ou que probablemente non son as que preocupan e as que presionan a os e as de abaixo. A cuestión da linguaxe, da narrativa que se está a construir, non? Eu creo que por unha parte creo que a narrativa tamén vai en función das análisis e creo que non se están facendo análisis contemporáneas, non? E meténdonos no campo chamemos a comunicación política ou a comunicación, non? Nunca máis foi un exemplo formidable de como unha bandeira, un lema simple, sinxelo, de como neste país hai xente que sabe buscar referentes, chamalle gráficos estéticos, agregativos, vale? E eu creo que tanto nos movimentos como nas formas partido, pois estes últimos anos estamos moi desfasados na nosa capacidade de facer, non vou dicir atractivo, porque non é eso, pero sí comprensible ao panadeiro, á peixeira, ao rapaz, facer comprensible de que falamos, que queremos construir, non? A iso me refiro un pouco coa cuestión da narrativa, se queredes despois entramos, pero é significativo porque é algo que me obsesiona, vale? Eu entendo que igual o resto da xente non, pero creo que se miramos os lugares onde a xente está conseguindo agregarse, ten moito que ver coa súa capacidade de simplificar determinados enunciados e tamén gráficas, non? E pensaba eu estes días, hai algo que non é político, pero por exemplo as camisetas de Aduaneiros Sin Fronteiras, supoño que vos lembrades moitos, non? Pois eso era un mecanismo super ben hilvanado de comunicación política e de sensibilización da xente, non? E creo que por aí temos que tamén que traballar, non? E finalmente, pois, creo que non é unha cuestión de recompoñer as esquerdas ou todo isto que tanto se falaba, non? Sei que tamén é unha cuestión gramatical, pero non só, é unha cuestión de proxecto político. Creo que non é tanto eso, sino que hai que intentar, que eso creo que, por lo que eu vexo dos vosos discursos e tal, estades nesa liña, pois é unha cuestión de abrir o campo político, de construir un novo campo político máis alá de recompoñer a esas vellas ou novas esquerdas, non? O que hai que facer un campo social moito máis amplio e plural e a partir de aí intentar construir unha ferramenta ou ferramentas comuns, non? Finalmente, outra cuestión, con isto remato e enlazo co que quería rematar, que é o tema da Síriza, non? Que tanto se falou na campaña, non? Da Síriza grega, me refiro, non? Creo que temos que deixar atrás eses esquemas de esquerda subalterna, non? Esa que pensa que gaña cando non perde, non? Creo que temos que ir un pouco máis alá e temos que tres cousas que fixo Síriza. Por unha parte, o evidente, a alianza cos movementos sociais, que, bueno, ademais agora está noutro, bueno, poderíamos falar, o que for. Despois, outra cosa fundamental que aquí non acabamos de facer, e eu particularmente creo que temos que facer, que é desenmascarar a non socialdemocracia, porque particularmente creo que non ten nada de socialdemocracia o que aquí se reclama como tal, non? Pero que fixo Síriza? Dicir, señores e señoras, o PASOK é o que é, non? Outro día discutíamos isto e alguén dicía, no, claro, pero que o PSOE, que temos máis evidencias, aprobou unha reforma constitucional como aprobou, etc. Creo que é un paso que temos que dar, entendo que é un paso complexo e que hai que analizar a nivel de táctica e de estrategia en cada momento, pero hai que empezar a desnudar de unha vez por todas non as bases, senón as élites de determinados partidos políticos que nada teñen que ver, creo, con o noso proxecto de sociedade plural, vale? E despois, finalmente, remato con un pouco un eslogan, que é un dos eslogans que manexa Síriza, que decía, sinalar o vello, describir o presente, saber analizar contemporáneamente o presente e proxectar un futuro. E decían un lema, volvendo ao tema da comunicación política, que a mí me parece especialmente inteligente. Decía, deixemos atrás o tempo dos dinosaurios.